mira, ves a boca. Vale, vamos co reto. Sí. Oxe, traioche... Oxe o reto, Oxe outro reto gastronómico dos que me gustan. oxe o reto é brutal, Sí, sí. Encanta, Oxe o tema vai de... Tortilla. Tortillas. Oxe, tema de tortillas. Podemos pasar as tortillas xa? No, Sí. vou explicar antes. Vamos- Bueno, vamos entra, explicar. que entre as tortillas, que entre as Vamos tortillas. explicar. Aí. Contaronme unha cousa. Espera, Sí, sí. este flipao... É que isto é o que sei eu o que sei é isto. A ver. Este flipao pensa que non vou saber eu distinguir a tortilla de miña nai dunha que fixo el. Sí. Fixera moi parecida. É que o que me causou curiosidade é que... Porque non se che entendo que falas. Trae Trae unha tixeira que lle corto, aquí. É que arriba está che molestando. É que isto. está me entrando toda Trae a unha boca. pide unha tixeira. É que non teña boca. Contáronme que a tortilla da tua nai, no programa ese tan famoso que fixera na entrevista a Julio Julio Iglesias. eso. Julio Iglesias. Probou a tortilla da tua nai. Non hai que probar a Julio Iglesias a tortilla da miña nai, é que levou unha tortilla enteira pa Miami. Corta, que Non te movas, Non me cortes a boca, Pero non te movas. Ah, maravilla. Claro, isto hai que darlle así un... Estou ben así. Ah, mira. Aí estás. Oh, Esa Espectacular, tortilla levou unha pa Miami. ostras. Va pa Punta Cana. Para un fillo, para unha filla, a tortilla de súa nai sempre é a mellor do mundo, porque hai que levas comendo toda a vida de pequeno. Para min a mellor tortilla do mundo é a miña nai, sí. E a min tamén. É verdad. E non hai venda ni nada, eu podo ver. Eu pensei en poñerche unha venda porque igual la podías diferenciar por... Como queiras, poñemos venda ou non poñemos venda? É que eu non podo fallar porque se falla mátame a miña nai. Veña, Hai dúas, cal queres primeiro? Destapamos as dúas primeiro ou destapo unha e despois destapo outra? espera unha cousa. Que? Nada, dalle. Ah, veña. nada? Nada, dalle. Agora, a mí odio eso, é que digas... Destapa que "Esperas". queiras. Vale. Uf, A ver se recordo por... Coste que hai moito tempo que non como a tortilla de miña nai, Ah, bueno. Hai moito entón, tempo, a ver. sí. Vamos con esta... Porque eu fui moi adelantado, eu aos 40 anos xa me fun da casa. Aos 40. 40 anos xa... Con 32 anos xa me duchaba eu sol. Eu marchei, fora coñas, eu marchei os 30 anos da casa. Sí, Sí, pero non marchache moito tampouco. Non marchei moito, Non marchache non, pa mil. te digo. A ver, abre unha que queiras. Veña, esta primeiro, total. Esa misma, veña. Esta, vale. 3, 2, 1, ¡hum! Escoitei un wow. Alguén no público dixo wow. Traeche recordos da infancia? Se vexa outra ao lado, Pero terás que probar esta primeiro. Estou escupindo pelos todo o rato, macho. Bueno, perdón. Estou escupindo non por non escupar para aquí. Hai un detalle que A ver. ten moito ovo. Claro. Eso me leva a que pode ser miña nai, porque miña nai non lle mide. Non mide canta pataca, canta ovo. Pois cantos ovos hai na nevera? 15. Cantos ovos? Va, ese. Eu tamén, E pois axusta na pataca. Eu tamén. Claro. Eu, por exemplo, primeiro frito a pataca. Sí, eu. sí. Eu primeiro frito a pataca e unha vez que saco a pataca fritida, voulle botando os ovos encima según vai Eu habendo. tamén, claro. Tú tamén? Eso, a medida No, que miña nai vas, non. que vas facendo, vas mirando a ver Miña como nai lle dice, queda. cantos ovos hai na nevera? Así, según patacas colles. E este Vala a probar. E este ten moitos ovos, sí. Que che gusta máis, a esquina da tortilla ou o centro? A esquina. A esquina, uf. A esquina como moi seca. Oh! Gustoume eso de... Non penso dicir ni mu. Non dis nada. Non penso dicir ni mu. Ni mu. Ábreme outra. Xa, así. a Ni pelo. mu, vou dicir ni mu. Nada. Espera, Que? hai unha que é de miña nai, que fixo miña nai, Sí, e outra fixen eu. e outra fixo tú. Eh. Vale. Destapamos a segunda? Sí. Veña, va. 3, 2, 1. Mamá, que? A ver. Pero que mierda é eso? Como que mierda? Mira ese. Ja, ja, ja.
Eso parece unha tarta de queixo. Pois, dille a tua nai que non faga as tortillas así. Jesús, Queres un pouco de auga? Dale un auga aquí a este home. No. Bebe un pouco de agua. Facilísimo. Facilísimo. No, olvídate do sabor, porque o sabor tampouco é que me... Hai unha cousa que eu xa vin ao principio, que non dixen para manter un pouco a emoción, pero que é clave, que é... O que? Esta tortilla, se te fixas, non ves como están as patacas aplastadas, moi machacadas? Sí. O que fixo esta tortilla, primeiro quitou as patacas e despois botou os ovos ali, remexeu todo nun bol e volveu na sartén. Miña nai non fai así a tortilla. Miña nai colle a sartén, bota as patacas fritas, quita o aceite, deixa as patacas ali nas machacas e bota os ovos encima. É correcto ou non é correcto? Sí, señor. Que é como se fixo a tortilla toda a vida. Toda a vida. Toda a vida se fixo así. Ahora empezaste ca mierda esa de sacar as patacas, remexelas ali nun bol, que é o que fixes tú, e deixalas ali ainda uns minutos, non? Porque teñe que macerar un pouco. Ou maceras. Maceras. Entonces, de sabor, cóstame un pouco máis, porque estes ovos tamén parecen máis caseiros, pero esta, fíxate tú, que está aplastada, mira, isto está, parece que lle metiche a batidora, e esta é de miña nai, porque a pataca está enteira, porque, que pasa? Sabes que pasa? Claro, está moi seca. Sí. Pero conocendo a miña mãe, igual a fixo é desde o sábado xa, Pode ser. De sabor non notas diferencia? Olvídate o sabor. Non, do sabor olvidamos. Hai outra clave. Outra, Dios mío, pero a ver. A de miña nai, que é esta, leva o doble de sal que lle fai falta. Que é a maneira como se fai, porque ela botalle sal aos patacas na sartén e sal aos ovos tamén. Sí ou non? Ahora que fallar, Cal dis que é a tua nai? E cal é a miña? Por descarte. A túa é esta que está así machacada, toda aplastada. A miña é esa. E a de miña nai é esta. Queres meterlle toda probada? O que non quero é que non me vaciles. Tú dime... Sí. Tú dime que... Para min a de miña nai é esta. Vale. Está feita mazacote porque isto sabe Dios de cando... Acertei ou non? Que decides? A non ser que os moi cabrós lle dixeran a miña nai que fixera que a técnica esta... Tú só tes que dicir cal é a da tua nai. Esta de aquí. Esa de aí. A da pataca enteira. Pois vamos ca resolución desta incertidume. Veña, dalle. Como se chama a tua nai? Lola. Lola. Damas e cabaleiros, estamos ante un momento Non lle metas de película. máxima tensión. Non lle metas película. Cal é? Aínda non. Que o? Cal é a miña cámara? Gústame dicir isto. Cal é a miña cámara? Esta. Damas e cabaleiros, sería Roberto quen de adiviñar cal das dúas tortillas é a de Lola, a nai de Robert? Gustache, ves? É que a barba transfórmame.
Que mierda estás facendo? Vale. Pois, queridos amigos, Roberto Vilar equivocouse. Non minto. Esta fixeche tú? Yes. Non, eu fixen esta. Tú fixeche esta? Yes. E miña nai fixo esta? Esta. Ai, como está a miña nai, hai que meterá nunha residencia. De verdad? True story. Colleme o móvil aí. Vas chamar a tua nai? Pero desde cando miña nai quita as patacas pa fora? Ai, non está ben, esta muller non está ben. Que non engañou? Foi alguén por a aldea vendendo algo, bolsos. Igual es mamonas na sartén. Que metes os pelos por todos lados, coño. Pero a ver, en serio? En serio, en serio? Yes, yes. A que máis chamar? Ou chamar a miña mai. Ah. O pasa que sabes que pasa? Iba a dicir eu. Mira como é a cabeza. Iba a dicir eu, estará vendo o programa, pero claro. É que eu creo que miña nai ahora mismo non está vendo o programa. Pode ser que este outras Polo cousas. que seña. Claro. Outras cousas. Claro, isto non contaba eu con isto. Non sei, pero... Bueno, vamos a chamar igual. Chama a ver se... Igual está vendo o programa, non sei. Espera. Hagamos ese río. Fu. Oh, Dá señal o qué? sí. Oh, Dios. Son moitísimo. Está dormindo, No, porque lá cando son os fillos non colle. Vamos por lugar. Bueno, sí, está claro. Sí, sí. Aplausos para Xurixo Carreño.